Eugenia Calvo López naceu en Monforte de Lemos, pasando a súa infancia e adolescencia en Lugo. Filla de profesores, creceu nunha contorna familiar onde o coñecemento, a curiosidade e o esforzo eran parte da vida cotiá. Ten dúas irmáns, coas que sempre mantivo unha unión profunda. A súa vocación xurdiu sendo aínda adolescente cando unha visita á presa do Eume, cun primo enxeñeiro de camiños, esperteu o desexo de dedicarse a esta profesión. Aquel día comprendeu que quería formar parte dese mundo. Cursou a súa carreira na Escola de Enxeñería de Camiños da Coruña e comezou a traballar como bolseira no Centro de Supercomputación de Galicia, marchando despois á empresa Eiser, onde traballou durante 20 anos. Alí pasou de ser a única enxeñeira de camiños na delegación galega a dirixila, orientando a súa actividade cara ao ámbito hidráulico, a súa gran paixón. Cando a empresa se liquidou en 2017, afrontou o reto de fundar Serie, a compañía que hoxe dirixe e na que mantén unido ao equipo que tanto esforzo lle custara formar. Para Eugenia, a enxeñería non é só unha profesión, é unha forma de vida que lle deu propósito e felicidade. Ensinoulle a pensar, a resolver problemas e a enfrontarse aos retos con serenidade. Grazas a ela coñeceu a persoas extraordinarias, fixo grandes amigos, viaxou e aprendeu sobre o mundo e sobre si mesma. Considera que a enxeñería lle permitiu medrar persoal e profesionalmente e que segue sendo unha fonte inesgotable de motivación. Eugenia defínese como independente, introvertida e persistente, virtudes que combina coa empatía, a paciencia e a tenacidade. Recoñece a súa parte orgullosa e maniática, pero tamén a súa sensibilidade cara ás persoas que rodean. E a súa familia, afirma, é o máis importante, o seu maior apoio e a razón última do seu esforzo. Hoxe recibe a medalla ao Mérito Colexial de Galicia.